É para nós unha honra acoller de novo a final da Copa Galicia, tanto femenino como masculino, porque San Sadurniño é un referente no voleibol a nivel galego e queremos seguir sendo un referente, unha aposta tamén do Concello polo un deporte minoritario como é o voleibol e que nos fai destacar no panorama galego e no panorama estatal. Bueno, pois creo que é unha oportunidade, non, para que todos puidamos desfrutar do que é o voleibol, os mellores equipos galegos de voleibol se darán cita neste caso na nosa comarca, en Ferrolterra e neste caso no Concello de San Sadurniño, que se convertirá no epicentro do deporte, en concreto dese voleibol, que ademais tamén nos traía aquí a San Sadurniño hai escasos días nese torneo tamén internacional. Outro gran evento que vai vir a San Sadurniño, apostamos por el, non, para traer tamén o voleibol femenino que sirva de exemplo para a nosa canteira, tamén traer un evento así en pretemporada e antes de que inicie a Liga, un evento que van a estar os 4 mellores equipos de Galicia para nós, todo un orgullo, máis unha forma de tamén ir cantando motores de cara á Liga. Bueno, no apartado deportivo esperemos que o noso clube se achegue o máis alto posible, non? Co volumen que estamos tendo, co crecemento que está tendo o voleibol galego, que xa superamos entre as dúas modalidades as 5.000 licencias, pois un reclamo para que un ano máis siga medrando. Tamén dende a Federación queremos aproveitar para agradecer ao Concello e ao Club Aldebarán por acollernos un ano máis na súa casa, o trato que nos dan, e a Xunta tamén por acompañarnos neste que para nós é un dos maiores eventos que celebramos.